Os viñedos dos viticultores de Martín Kodax xa bulen de actividade. A cooperativa cambadesa comezou estes días a vendima. Este ano está sendo a vendimia máis temperán desde que estamos aquí na adega, non? Tuvemos un mes de agosto cálido, incluso final de julio, levamos prácticamente 2 meses sin chover, e o que viña sendo unha viña, un ciclo máis ou menos como os dos últimos anos, estas últimas 4 ou 5 semanas, pois adiantouse, entonces, pois seguindo xa os muestreos a evolución da acidez e do agrado alcohólico, a uva está espectacular, está moi sana, está moi ben balanceada, acidez e grado, está moi sabrosa, e témola que sacar pois no seu punto óptimo, que entendemos que é a partir de ahora. Os traballos de recollida comezaron esta semana coa selección das parcelas máis temperás. A uva vendimada nos primeiros días destinouse á elaboración de escumosos. Agora a adega continúa co monitoreo das parcelas para realizar a recollida no momento óptimo. Estamos dimensionados para, se o tempo ben complicado, poder sacalo prácticamente en 7-10 días. Non? Se o tempo está bo, o que facemos é unha vendimia un pouco máis alargada no tempo, esperando por estas parcelas que veñen un pouquinho máis atrasadas para que collelas no seu punto. Entonces o que facemos é, en vez de unha vendimia tan concentrada, un pouco máis alargada no tempo. De todos os xeitos, empezando o 25 de agosto, prácticamente como empezamos, a mediados de setembro, pois pode que ser que quede algunha tema testimonial, pois un vindel, unha lecia, algunha cousiña puntual, pero en general a maior parte da colleita xa estará dentro. O que non preocupa é a chuvia anunciada para os vindeiros días. Realmente esta chuvia pois rehidrataría un pouquiño máis a uva, lavaría un pouquiño, pero realmente a uva neste momento tal como está san igual, non? Entonces non sería problema. Sería un problema se cerra, se ven un outono xa, non? Que puxera toda a semana a chover, pero en principio veñen 2-3 días de auga, se chegan a vir, porque realmente as previsións están tan variables, pois ben vida sea. E que a uva que se está a recoller está, apuntan dende Martín Kodax, en perfecto estado sanitario. Mesmo a seca que sufrimos en agosto non deixou pegada no froito. O control de mildio a principio de campaña, nos meses de maio e a principios de junio, tuvemos aí un pequeno tal, pero despois xa nos meses de julio e agosto, cando deixou de chover, eses pequenos focos que pudo haber quedaron controlados, e realmente é moi difícil encontrar unha viña que teña problemas sanitarios, non? Entonces eu desde que estou no oficio, pois creo que é a campaña máis san e máis tranquila que levamos, non? Entonces, bueno, pois os viticultores disfruten pois do traballo de todo o ano, e agora toca sacar a colleita e a facer boviña. A cooperativa cambadesa coincide coas predicións que apuntan que esta campaña será histórica.